comezou como unha especie de exercicio porque eu sabía que me gustaba escribir e o facía así habitualmente, pero bueno, non todos os días nin de maneira así con moita rigurosidade nin demais. Entón puxeme un exercicio de facer unha especie de diario, escribir todas as semanas como un resumen da semana. Entón, publicando nas redes sociais, en Instagram, empecé pois eso, a escribilo a semana, ir gañando lectores, e a partir de aí surdiu a idea de publicalo en formato libro, que foi tamén a raíz da chamada da miña editora, que era Belén Bermejo. Bueno, por aí empezou un pouco a cousa. Bueno, porque creo que tamén é certo que a felicidade é un concepto tan grande, tan amplio, que moitas veces se pensamos que non estamos sendo felices agora mesmo, xa é un peso, é como un agobio intentar conseguilo, non? Entón, eu moitas veces penso que a felicidade está ben que este aí como a 50, a 100 metros, que a vexas ben, que intentes camiñar hacia ela, pero sin obsesionarte en chegar, non? Tamén como escritor un abúrrese do que fai ou do que cree que xa pode facer máis ou menos, non sei se ben, pero bueno, que sai máis ou menos fluido, dan ganas de probar outras cousas, non? A verdade é que non é que teña moi avanzado o seguinte que vou facer, pero sí que teño moi clara a idea, non? Teño a idea do que quero falar e do formato no que quero facelo, que é o dunha novela máis clásica e tradicional que o libro anterior, que era un diario. Entón teño a idea, o tema, incluso algún personaxe esbozado, sobre todo na cabeza, máis que no ordenador, pero bueno, todavía teño que traballar bastante.